Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Se hai algo do que nos podemos sentir en Galicia super orgullosas é da cantidad de artesáns que temos de todos os niveles. Un deles é a cerámica, por suposto, reconocida no mundo inteiro e entre elas atópase Cerámicas Regal. Pois ben, fai uns días Regal invitoume personalmente a ir ao seu taller e a aprenderme a facer cerámica. Isto é pos que sempre din que o que non sabes facer ti. Cerámica non sabía. Bueno, sigo sin saber, pero polo menos teño unhas nocións. Así que nin o pensín. Puxemos data e fun a darlle unha visita ao seu taller e a deleitarme co que de verdade é artesanía pura, todo feito á man. Sorprendeume moitísimo que nin tan siquiera vin ni unha sola cinta transportadora. Todo feito á man, manualmente e artesanal de verdade. E quería vos invitar con este vídeo a ver o que eu vin a través dos meus ollos. Así que se vos presta, pasade hasta a cociña, que vamos a mirar que foi o que descubrín. Este maravilloso taller de cerámica leva aberto desde 1982 en a Porta da Vila, en Viveiro, en Lugo, ao norte de Galicia. E aquí preséntovos a Regal, máis conocido como Sito. Bueno, non sei se máis conocido, pero pos amigachos, Sito. Unha persona amable, sincera, humilde e, sobre todo, cunha paciencia tremenda, porque eu na miña vida lle tocara unha cousa destas e tuvo que ter moita paciencia para me enseñar. Vedes a que me refiero cando dixo que non había cintas transportadoras? Tuvemos que transportar o material que me deixou para eu traballar á man. E aquí estou, cunhas ganas tremendas de empezar e de aprender a facer de todo. Pero bueno, non é fácil, A persona que acaba de pasar por diante da cámara chamase Dolores. Entre Dolores e Sito pintan todas e cada unha das pezas de cerámica Regal á man. Uns artistas. E aquí me tendes a min, intentando seguir fielmente os consellos de Sito, pero non é moi fácil. Non lle facía un ao dereito. E veña, repite, non che dicen así. E veña, a volver a intentalo. Eso sí, matima a risa. Mira que me reín con el, paverísimo. É un tío pavero. Pero non pensedes que deixou de traballar para enseñarme a min como se facían as cousas. De eso nada, el seguía o seu traballo, el seguía cas súas cousas, que os pedidos teñen que salir e non hai quen o sustituya. Quen pinta é ele máis Dolores e tiñan que acabar de pintar os pedidos que tiñan que salir. O traballo é o primeiro. Eso sí, estaba seguido a vigilarme. Non che dicen así. Eu veña a intentalo, a facelo. Isto que estou facendo aquí é, quería facer unha especie de xarrón. Que ao final saleu o que saleu. Cada un fai o que pode. E veña, repite a dicirme non lle toques fuerte, non se toca fuerte, vale, non se toca fuerte. Eu deixándolle as marcas dos dedos, non se toca fuerte, faiselle así. Ai, amigo, pero sonche moitos anos de experiencia que tes ti, eu non os teño. Bueno, pouquiño a pouco, bate, así, pouquiño a pouco. Que non, aí viñela outra vez a explicarme, ai, Dios mío. Para ele era tan fácil, porque para ele, claro, facían as cousas, fainas de diario. Que non lle toques á pesa que ten memoria. Ai, bueno, se non lle toco a outra cousa. E como podedes ver aquí, esta persona, ten unha arte pintando que é alucinante. O tipo de pinceles que utiliza chamoume moitísima atención, porque mira que eu pinto, mira que eu teño pinceles, pero ningún deste tipo, que son os que se utilizan para a escritura china. Teñen unha forma e unhas características que non a ten ningún outro pincel. E aquí temos a Dolores, tallando, pintando e facéndolle todos os adornos para que queden as pezas maravillosas. A min flipoume os trazos que tiñan, tanto un como o outro. A experiencia é un grado. Tuve que ir 2 días seguidos, porque o primeiro día fanse as pezas e despois teñense que poñer en unha sala especial de secado e despois ao día seguinte hainas que decorar e despois teñenas que cociñar en un forno impresionante
a non sei cantos grados de temperatura, pero eu vime pa casa sin elas, pero xa mas mandaron. Entonces, voulas a enseñar tamén. Esta parte é algo co que disfrutei moitísimo. Decorar as miñas pezas ao meu gusto foi algo que me encantou. Pero bueno, seguín traballando moito, porque fixen un montón de cousas. A verdad que Xito sempre me dicía: tens que facer isto, tens que facer aquelo, non andes aquí, non andes alá, leva para secar, xa cho mandín. Aí vou eu, poñelo no secadoiro. Voulo enseñar agora como é, para que vexades que é todo manual, artesán, artesán. E aquí se quedou, hasta o día seguinte. Sin lle tocar moito. A verdad é que os anos de experiencia son un puntazo, pero este home ten unha maestría para facer todo impresionante. E aquí estamos eu e Dolores decorando. E despois xa nes que meter en un forno. Vou vos a enseñar. O forno é o xogo de naipes que meten nel. A cantos? 1300 grados, 40. 1340 exactamente, 1340. Non 1328 nin 29. 1340 grados de a temperatura. Centígrados, non son Fahrenheit. Nin son Celsius. Algo que me sorprendeu moitísimo é que para decorar todas as pezas utilizan pinceles de caligrafía japonesa. Bueno, para min era algo novo, son pinceles que nunca había usado antes. Outra peza lista para meter no forno. A parte dos esmaltados con pinceles para decorar, tamén tiñan esta técnica que creo que se chamaba óxido de cobalto, que queda chulísimo. É unha pequena inmersión e que despois queda preciosa. A verdad que fixen tantas pezas que non sei cando abra a caixa. Voume levar unha sorpresa con todo o canto teño aí. Bueno, outra inmersión en óxido de cobalto, pasámoslle unha lixiña moi suave e húmeda para quitarlle a parte de abaixo e aquí seguimos decorando. E despois de decorar, iba preparada para meter despois ao forno cando eso todo estivese cheo de pezas. Tamén aprendín a facer lacado, que non é tampouco tanta gran cousa, só é facer unha inmersión en esa solución que teñen aí preparada que realmente non sei o que é. Fácil. Unha lixiña suave pola parte de abaixo e... voilà! Bueno, e isto foi algo que me flipou moitísimo, se sorprendeume tanto e tanto. Sabedes o que é? Pois é o que parece. Cachiños de cristal dunha botella de cristal, rotos, ali, in situ. Dolores escapando porque pensa que non a vimos. Moi mal, Dolores, que xa che vimos. E aí van. Como o cose a unha temperatura tan alta, xa vos enseñarei o resultado. Flipante. E Xito Regal, que non se cansaba de mandarme facer pezas, e eu non me cansaba tampouco nin de facelas, nin de decoralas. Podería traballar aí. E como remate final, atrevínme a facer unha imitación das caras que fai el. El é o artista, eu só son unha aficionada. Pero nin tan mal, vouvola enseñar que está aquí no paquete. E chegou o momentazo de abrir a caixa para ver as miñas exclusivas pezas que fixen. Eu realmente non sei como quedaron, porque non as vi. Eu deixinas ali para que as meteran no forno, para que as cociñaran, pero non as vin. Entón, vou saber agora a canta voz. Ai, que ilusión me vai. Vamos allá. Ai, mamá, por favor, ainda tuve tempo de meterme unha bolsiña. Artesanía de moito de ti, de artesanía de Galicia. Encantado diseño. Bueno, pero vamos ao que vamos, que queríamos mirar como estáis super ben envolveito. As persoas aquí de logística tamén traballan moitísimo. Mirade que pasada! Podía ser de outra maneira, un carballo. Pero non é o color que eu puxen. Eu puxe no verde. Non sei por que me cambiou de color. Algo fixen mal. Mirade que chulada! Ala! Mirade que cousa bonita. Nusca tamén, claro, grabado, firmado. E este é o que vos enseñaba no vídeo. Ai, que cousa bonita, por favor. Que ten o fondo así cos cristales diluídos. E queda tan bonito. Dios, que ben empaquetados. Ala! Mirade que cousa máis chula. Mirade. Bueno, é outro plato
Eu a verdad que tanto como eles non o decorín, pero ten o meu nombre, é o meu talento, entón eso xa é todo. Ai, algunha destas caerá a mami. Mirade pa aquí o que fixen. Mirade que cousa chula. A ver. Por suposto un carballo. Este saleu verde, ves? Como non. Eu fun ao meu, a tiro fijo. Ao carballo. Outra fuente. Moitas fuentes vou ter. Agora vou ter moitísimas fuentes. Deixaronme para o final a fuente máis chula, o sea, na que quixen facer unha imitación cativa das caras que fai Regal. Ai, Dios! Pois eu estou moi orgullosa. Mirade pa aquí. Home! A ver, quen conoce ben a cerámica Regal dase conta que é unha imitación, pero non quedou tan fea. Que? Quedou chula, non? Orgullosísima me sinto de todo, do traballo que fixen, de como me quedaron as pezas e, por suposto, de haber ido 2 días a Viveiro a conocer a Sito, porque quedoume moi ben, é unha persona maravillosa. Pois nada máis, non vos quería enredar máis con esta historia e solo quería compartir con vos a miña nova experiencia. Agora xa podo dicir que algo de cerámica sei, que sea así moi pouquiño. Coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.